A un clic están estes monfortinos do programa de inclusión do Concello de manexar con soltura os seus teléfonos inteligentes. Estoy aprendiendo a hacer cosas que antes no sabía hacer. Como meterme en internet y buscar cosas nuevas. Queren deixar de estar descolgados e subirse a un novo modo de comunicarse, informarse, divertirse ou consumir. Lo que más me apetece saber es pues, cómo descargar las aplicaciones que necesito para aprender sobre cómo cuidar las plantas, sobre tiendas de ropa para ver cosas. Para comunicarme con mi familia, efectivamente, y ya está, no más. Por internet o así, por WhatsApp más que todo, eso. Participan a petición do alcalde no curso básico de móvil que a TIC da deputación está a levar por concellos de toda a provincia. O rexedor monfortino e o deputado provincial visitaron aos participantes no segundo día de curso para comprobar os seus avances. Despois da insistencia por parte dos alcaldes das diferentes zonas, sobre todo aquí do alcalde de Monforte, que insistiu moito en todo este tipo de actuacións a Monforte, pois diversificas un pouco, porque isto faz en Lugo cunha cierta regularidade, pero digamos que nas comarcas se está facendo pois, eso, a petición deso. Eu creo que son moi útiles, espero que sigamos facendo máis cursos deste tipo, porque a xente vese que ten interés e eu creo que hai que facilitar o acceso a todo o mundo con máis ou menos posibilidades en función da situación familiar a este tipo de formación, porque é moi importante na vida. En Ribadeo, desde esta semana, os seus maiores xa non ven as aplicaciones nos seus dispositivos con medo. Agora atrévense a abrilas e coñecer as súas vantaxes. Sabía o básico de WhatsApp, o de mensajes, o de cámara de fotos, e agora pues, quero aprender a como entrar en internet, como vou traballar con internet, se hai que buscar algo. Compraron un móvil os fillos, non sei manejalo como é debido. Manejo un pouco, pero vai, moitas cosas non sei faceles. Que me prestou o meu fillo, sí. Me prestou este aparato para que viñera a aprender algo. Enténdesme, pero saber non sei nada. Este docente da TIC explícalles nocións básicas sobre os seus dispositivos e o que parecía imposible comeza a ser posible. Para poder ler o periódico, que me gusta, ou eso, eso podo ler aí a forma de comprarlo. Eu tou na devesa, nin hai onde comprar o periódico. Para ver os meus netos e a miña familia cando non estamos cerca moitos días. O que máis é para falar cos fillos, coa familia. Para non ser analfabeta del futuro. Unha oportunidade de conectarse ás novas tecnoloxías, porque xestos como este poden axudarlles no seu día a día. Neste curso están aprendendo un mundo novo dentro do seu propio móvil. A día de hoxe pois, son unha ferramenta imprescindible nas nosas vidas, dende a Diputación, pois, que creemos que, ademais, que somos unha Diputación rural, social e que as persoas, pois esta programación forma parte dese obxectivo que creemos fundamental, que é que os veciños de toda a provincia pois, teñan as mesmas oportunidades con independencia do lugar no que vivan. A deputada provincial pasou polas aulas da Escola de Música desta localidade de Mariñá, onde se está a impartir o curso que esta semana na comarca. Tamén se desenvolve no Concello de Alfoz. Con estas accións formativas a ti que está a contribuir na mellora da calidade de vida dos veciños da provincia, facéndoos máis activos e autónomos.